Sí, gracias, señor presidente. A estación de montaña de Manzaneda, única en Galicia no referente á súa xestión, é un foco de problemas e irregularidades casi desde os seus comenzos. A estación ten grandes posibilidades para actividades de montaña tanto no verán como no inverno, pero é incomprensible que non se aproveite eficientemente nin sequera cando hai neve, situación que evidencia a incapacidade dos actuais accionistas e dos xestores. A pesar de ser un potencial revulsivo económico para as comarcas de Trives, Valdeorras e de todo o oriente da provincia de Ourense, o complexo está totalmente desaproveitado, sendo mercantilizado pola Xunta, a Deputación e a actual concesionaria. Tras investimentos ao longo das últimas décadas, os días hábiles de apertura redúcense tempada tras tempada, chegando a poder abrir as súas portas soamente nunha fin de semana nos 2 últimos anos, pese á instalación, por exemplo, dun sistema de ignivación que prometía alongar a tempada e o uso das instalacións con canóns. A actual empresa xestora, Oca Hoteles, accedeu a dedo á xestión da estación de montaña en 2012, grazas a un acordo privado coa Xunta de Galicia, no que lle regalaron todas as accións de Nova Galicia Banco, o 37%, por €1. Ademais, a entidade financiera rescatada con 9.000 millóns de euros públicos concedeulle á sociedade hoteleira 3 millóns para investimentos na estación. En 2014, a situación do accionariado mudou e a Xunta pasou a ser o principal accionista do Consello de Administración, ao quedar cun 48% das accións fronte ao 37,6% de Oca Hoteles e o 14,4% de Trives e Manzaneda, repartido a partes iguais entre ambos concellos. En 2015, a Deputación de Ourense volveu ao accionariado comprándolle a Oca Hoteles as accións que previamente lle foran regaladas, e un ano despois, chegado o momento de asumir un importante investimento para a viabilidade do novo sistema de ignivación, a empresa xestora evitou asumir a parte que lle correspondía ao non concorrer á ampliación de capital necesario. Os fondos foron aportados íntegramente pola Xunta e pola Deputación. Os préstamos de capital, tanto da Xunta como da Deputación, veñen sendo recorrentes. Así, por exemplo, en marzo de 2019, a Deputación de Ourense concede un préstamo a Meisa por valor de 450.602 € para salvar o patrimonio da compañía. En xaneiro deste ano inxectaban outros 674.000 € e mudouse de novo o accionariado de Meisa. A Xunta de Galicia pasou a contar co 49,65% das accións fronte ao 49,45% da Deputación de Ourense, o 0,62% de Oca Hoteles e o 0,14% do Concello da Pobra de Trives e o 0,14% do Concello de Manzaneda. Desta forma, os dous accionistas maioritarios expulsaron unilateralmente da toma de decisións aos municipios nos que se asenta a estación. Durante os últimos tamén se está a producir unha loita de poder entre a Xunta e a Deputación polo control da estación, con enfrontamentos públicos e decisións que acaban nos xulgados. Estas leas internas veñen motivando unha xestión en precario coa prórroga dun contrato que debería ter finalizado no ano 2017. Hai pouco máis dun ano, en agosto de 2019, un xulgado do contencioso administrativo de Ourense anulou a prórroga concedida a Oca Hoteles acordada polo Consello de Administración co voto a favor da Deputación, pero coa Xunta en contra. Foi a propia Xunta quen levou esa votación aos xulgados, posto que a empresa tiñase que ter abstido ao ter intereses económicos e a adxudicación tiña que ser acordada mediante concurso público. Que intereses agocha a Deputación de Ourense para acordar aquela prórroga ilegal a dedo e co outro accionista maioritario en contra? En maio de 2020, a Deputación anunciaba na súa páxina web que o Consello de Administración de Meisa acordara, na Xunta dese mesmo día, a que concorreran solamente o presidente da Deputación e a xestora Oca Hoteles, a licitación dos pregos para a contratación da xestión cun importe de 580.800 €. Desde maio, o concurso atópase sen adxudicar, alegando a situación provocada pola crise de coronavirus e a día de hoxe segue sen resolver definitivamente. As dúas empresas que concorreron, Taller de Ingeniería Ursua e Sten Internacional, foron apartadas, a primeira por non incluir proposta económica e a segunda porque fixaba o prezo máximo en 20.000 € e non nos 8.000 que establecían as plicas. A este carrusel de irregularidades e decisións errantes dos xestores ao longo dos últimos anos súmase un sinfín de queixas de usuarios e usuarias pola falta de mantemento das instalacións hoteleiras, o telesilla, o aluguer de esquíes ou a xestión dos forfais.
Tamén existen denuncias de familias asegurando que, supostamente, o Cauteles quedou con diñeiro de excursións adiantado por diferentes centros educativos, alegando que xa non dispoñen de fondos para proceder á devolución. Logo da dimisión do actual xerente da estación por WhatsApp, Xunta e Deputación anunciaron unha reunión do Consello de Administración para establecer a nova folla de ruta da estación. Existen dúas posibilidades: convocar un novo concurso aberto ou proceder á adxudicación negociada directa mediante un vericueto permitido pola legislación vixente en materia de contratación pública, onde Sten Internacional sería a única candidata. Outra opción sería, novamente, a contratación a dedo dun xerente e outra prórroga irregular ao Cauteles. O desleixo que a Xunta e a Diputación amosan coa dinamización da estación e das comarcas afectadas é recorrente desde hai lustros. A xestión escurantista salpicada de problemas e irregularidades é cada vez máis evidente, especialmente desde que acordaron deixar fora da toma de decisións aos concellos de Trives e Manzaneda. Tanto Meisa como os seus dous accionistas maioritarios levan anos denegando o acceso á documentación do contrato de xestión que, de forma reiterada, solicitan por escrito os deputados, concelleiros e alcaldes socialistas tanto neste mandato como no anterior. Tampouco facilitan as resolucións xudiciais que afectan á estación de montaña. Meisa, Xunta e Deputación están envoltas nunha espiral de excusas para non dar explicacións públicas do que está a acontecer coa xestión de Manzaneda, a pesar de que están obrigados, porque así o estipula a Lei 19/2014 de transparencia, acceso á información pública e bo goberno. Tamén vulneran o previsto no artigo 14 do Real Decreto 2568/1986 de 28 de novembro sobre regulamento de organización, funcionamento e réxime xurídico das entidades locais. Tampouco accederon nunca á comparecencia do presidente da Deputación para ofrecer información ao respecto ou á reiterada proposta do PSDG-PSOE para a participación dos grupos políticos no Consello de Administración co fin de ter acceso a toda a información. Aos socialistas tamén nos preocupa fondamente a situación dos traballadores e traballadoras de Manzaneda, a meirande parte deles veciños e veciñas da zona. Actualmente o Cauteles mantén en ERTE a 38 empregados alegando causas de forza maior e coas instalacións pechadas á espera de que se produza o cambio de xestora. Por todo o exposto, o Grupo Socialista presenta a seguinte proposta de acordo. Primeiro, instar a Deputación Provincial de Ourense e a Xunta de Galicia a nomear como membros do Consello de Administración de Meisa ao alcalde de Manzaneda e a alcaldesa da Pobra de Trives para garantir a representatividade dos territorios nos que se asenta a estación de montaña de Manzaneda e a transparencia na súa xestión. Segundo, instar a Deputación Provincial de Ourense e a Xunta de Galicia a que cesen da actual xestión oscurantista da estación de montaña de Manzaneda e comecen a aplicar un modelo público transparente e coa exixencia de que quen estea ao fronte conte con experiencia e solvencia acreditadas. Terceiro, instar a Deputación de Ourense a que proceda, sen máis dilación, a concluir as obras de modelación na estrada de acceso á estación de montaña de Manzaneda, cumprindo os compromisos adquiridos, mellorando así a competitividade do complexo e garantindo a seguridade e confortabilidade dos usuarios e usuarias. Moitas gracias. Intervencións. Señor Caride, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, como teño moi pouco tempo pola miña particular situación, poderíase falar moito desta cuestión, vou concentrarme exclusivamente nos termos da parte da proposta de acordo que fai o propoñente. 4 ou 5 apuntamentos da forma máis rápida posible. En primeiro lugar, a estación de Manzaneda, evidentemente, é unha infraestructura única en Galicia, e además entendo que a Diputación a debe apoiar, porque representa a nivel social, económico, turístico e deportivo. Además, creo que co propoñente, co señor Argentino, compartimos afición polos deportes de inverno, polo esquí, e ademais que nos gusta particularmente esa estación en concreto. A mí personalmente encántame. Cal é o problema? A primeira cuestión, a falta de neve. É o que mediatiza todo. Na xestión, na rentabilidade, etc. Por lo tanto, a primeira cuestión que hai que plantexar é que hai que buscar un cambio de modelo na xestión que tenda a desestacionalización da actividade, como sucede, por exemplo, nas grandes estacións de Andorra, non? El caso de Gran Valira, por exemplo, non?
É certo que a Diputación ten aportado diñeiro en forma de préstamos, non fai moito trouxemos aquí unha modificación de crédito, e estas aportacións de préstamos en forma de préstamos de capital, evidentemente, cando non se poden devolver, vanse incorporando o reparto do accionariado, e iso é o que vai provocando esa situación da que vostedes falan de expulsión de facto dos municipios de Manzaneda e de Trives. Pero realmente a presencia nos consellos de administración das entidades mercantiles determínanse polas propias estatutos das entidades mercantiles e determínanse pola propia legislación en materia de dereito mercantil. E, evidentemente, isto é unha administración pública e se inxecta cuartos Neisa, evidentemente, ten que ter unha contraprestación contable e se non se pode recuperar os cuartos a base de irse incorporando no capital. Por lo tanto, eu entendo que a Diputación si ten dereito a nomear un representante no Consello de Administración, pero, en principio, non tería capacidade xurídica para incorporar no Consello de Administración os concellos de Manzaneda e de Trives. Vou rematando xa. Sin prexuicio de que se artellen outro tipo de mecanismos para que podan obter información ou poder facer algunha aportación, pero técnicamente non podrían estar nós, salvo que o representante da Diputación sea o alcaldesa de Trives ou o alcalde de Manzaneda, cousa que eu, por exemplo, entendo que non debería ser así, porque se os cuartos salen de aquí, nós somos os que temos que fiscalizar esa intervención, evidentemente que o representante en Meisa sea alguén da Diputación. E, por último, en canto ao modelo de xestión, bueno, pódese discutir moito, pero o certo é que a Diputación non ten a maioría. Isto é unha entidade mercantil na que a Diputación é un socio e, evidentemente, é o Consello de Administración o que ten que determinar o modelo de xestión e o que ten que resolver sobre o concurso e a situación en que se atopa. Poderíase falar de moitas máis cousas, non teño xa tempo, pero, evidentemente, nos termos en como está planteada a moción, eu entendo que non tería cabida precisamente por esas situaciones que acabo de expoñer. Gracias. Vénega. Bueno, pues neste caso o señor Caride o tempo que tuvo explicou perfectamente por que non vai a votar a favor da moción. Lamento que non tuvera tempo para darnos algunha solución, porque a última vez que tuvemos un debate sobre esta estación de montaña foi con ocasión do outorgamento do préstamo por parte desta Diputación Provincial. Xa daquelas falaba este deputado de que había que darlle unha boa volta a isto, e de tanto dar voltas vamos a mareala, porque daquelas o Partido Popular nos indicaba por boca do seu voceiro que estaba en fase de plantexamento a nova licitación da estación de montaña, e eu non sei se é que buscamos os parvos para presentarse, sinceramente, porque agora meterlle as mans a Sten, neste caso, os franceses ou os outros que se presentaron da xestión da estación de montaña, cando non son capaces de presentar un sobre de plicas adaptándose ao que hai, o sea, uns non leron que había que poñer un sobre con partida económica, que eu non sei, a verdade é que, sinceramente o digo, a min é que me costa comprendelo, non? Porque supónse que alguén que se presenta, sei no eu que non son especialista na materia, e despois os outros non foron capaces de ler que o mínimo era, o sea, perdón, que o tope eran 20.000 euros e presentase, o sea, non, perdón, que o tope eran 8.000 e presentase por 20.000, unha cousa que a min me sorprende, porque cando vas así xa sabes que é imposible que xa concedan inicialmente, non? Entón, eu non sei a que estamos xugando, pero seguro que se me escapa, pero algo xugamos, porque senón é que non sei nin para que perden o tempo en preparar un solo papel. A partir de aí, claro, que comentáballes con anterioridade que aquí a única dúbida que me queda é cando vai vir a este pleno da Diputación un novo préstamo por parte desta Diputación, e se vai ser de 400, de 500, de 600, de 700 ou de 800, porque é a condena que temos, porque efectivamente todos podemos estar de acordo en que a estación de montaña é moi importante para esa comarca do Macizo Central e é importante que se sosteña, pero que non ten sentido seguir metendo fondos para algo que non se está dando ningún tipo de solución, senón que o único que se fai é ter aí un pozo sin fondo e botar ali. Eso, sinceramente, eu creo que é algo que hai que replantexarse. Falaba vostede, e outro día tamén yo escoitaba o señor Plácido, que o problema é a neve. Podemos estar totalmente de acordo, pero que o cambio climático non é de fai 2 días. Resulta que se acaban de invertir 5 millóns de euros, estamos falando
do presuposto do meu concello. 5 millóns de euros en unha inversión que, polo que semella, todos podíamos saber xa fai 4 anos que non tiña sentido plantexala. Sin embargo, gastaron os 5 millóns de euros. E dende aquela me parece que houve, 4 días de neve. Cos cañós, O sea, gastamos uns 5 millóns de euros en algo que nos facilita 4 días de neve en 2 anos. Ademais, con outros problemas, porque despois resulta que había uns filtros que valían 90.000 euros e que non sabía ninguén quen os tiña que pagar, pero que sin esos non funcionaban. Eu, máis que unha pensada, penso que isto é para un ave primendo. Non sei a quen lle corresponderá, pero seguramente, se isto fixera un neno pequeno, estaríamos todos dicindolle isto non se hace. Entón, haberá que buscar unha solución, e unha solución que teña algo de viabilidade no futuro, a nivel económico, independentemente de que haxa que trasladarlle o apoio que sexa necesario, pero efectivamente non seamos xugando a algo que non ten ningún sentido. Polo demais, é que eu disinto, señor Garide, sinto, non sei por que non poden estar os alcaldes de Póvoa de Tríoes e de Manzaneda, cando sí que pode estar o Coteles cunha parte insignificante do capital tamén. Por que non? Un acto de transparencia. Que hai que ampliar o número de representantes na xunta directiva? Pois iso é algo facilmente mesurable, ponderable, e nos cuales non teñen por que perder o dereito de control Deputación Provincial e Xunta de Galicia, neste caso, que son os que están poñendo a maior parte dos cartos. Por certo, a Deputación no seu momento tomara a decisión de retirarse. Despois decidiu dar para atrás e volver para dentro. Pero, bueno, eu entendo que esa non é unha eiva que debamos de trasladarlle á cidadanía, que seguramente se vería perfectamente representada na figura dos seus alcaldes dentro do Consello de Administración. E noutro xa digo que oscurantista a xestión non será, pero eu, se alguén me explica como é posible que dúas empresas desa entidade se presenten non sabendo que vai un sobre que non vale para nada, ao mellor é que conseguimos que non sexa oscurantista e dar luz, porque senón huele a chamusquina, o asunto huele a chamusquina. Eu prométolle que non son quen de entendelo, pero seguramente que se me escapa algo e me gustaría que me esclareceran, porque así xa non sería oscurantista, habría unha luz inmensa que nos aclararía todo o seu funcionamento. Despois, o tema do vial, pois pareceme xusto que, igual que se avanxan outros moitos viales, este en concreto que dá servizo a este punto que todos consideramos, porque aí sí que todos estamos de acordo, fulcral para o futuro, especialmente do turismo e do resto dos eidos nesta comarca, pois xa de por sí bastante desfavorecida na nosa provincia, pois que efectivamente que sexa asumido por parte da Diputación Provincial. Eu xa digo, anuncio o meu voto favorable, porque entendo que así debe ser e que non se fan unhas propostas, neste caso por parte do Partido Socialista, que non teñan que ver coa competencia deste pleno, xa que aquí estamos metidos claramente como Deputación. E nada máis, moitas grazas. Democracia Orensana. Gracias, presidente. Bueno, eu penso que a estas alturas está perfectamente claro, despois de tantos anos, que eso, como empresa privada, é unha ruína, non é viable. Eu penso que eso está fora de toda a discusión, e ademais é algo evidente, o sea, que cualquera que teña un mínimo de experiencia no ámbito privado vai ali e ve aquelo e ve que eso é totalmente inviable nos termos de unha concesión privada, non? Non sei se a cuestión é o cambio que non hai neve, non sei se é que non se fai promoción suficiente. Eso habría que analizalo, que non vai haber neve ou que vai haber moita menos neve nos próximos anos, eso é algo claro, non? O calentamento global non é unha cousa obvia, non? Se estamos generando calor tanto para enfriar como para dar calor, porque digamos que o planeta inteiro pon a calefacción no inverno, pero cando poñemos o aire acondicionado tamén generamos calor, porque para facer frío fai falta máis calor. Bueno, é unha cuestión termodinámica. Entonces,
eso como empresa privada non é viable, polo menos nos servicios que está dando agora, aínda que parece que quere un pouquinho ampliar e tal. Que é necesario para o desenrolo da comarca? Pois tamén. Esa comarca, pois, entre outros motivos, desde que se vai a Valdeorras por Monforte, non? Xa non temos que pasar mañás de inverno rodeando os codos de Larouco, esa comarca quedou como está, entonces sí que necesita apoio público, pois é a única maneira. Pero claro, o apoio público non debe ser, aí concordo co portavoz do BNG, inyectar diñeiro e diñeiro e diñeiro como se fora un saco de infondo, porque eso de chamarlle préstamo é un eufemismo, e a estas alturas da vida xa o sabemos. Entonces, eu penso que está claro que antes ou despois, se queremos que eso funcione, terá que ser, pois eso, algún tipo de xestión pública, no que, inda que se perda cartos, pois bueno, que este aí para que esa comarca non morra, pero hoxe por hoxe é o que é e está sometido ás leyes das sociedades. Entonces, claro, o primeiro punto da proposta de acordo do PSOE é instar a Xunta, a Deputación e a Xunta a que estén no Consello de Administración eses alcaldes. Creo que unha vez estuvo aquí, ahora non recordo se foi neste mandato ou no anterior, que estuvo aquí a alcaldesa falando. Claro, as sociedades ríxense pola normativa, non se rixen polas normativas das administracións públicas. Por eso encontro certa contradicción entre o primeiro punto e o segundo, porque claro, se é un modelo público, o concepto de Consello de Administración aplica ás empresas privadas. Entonces, bueno, que estuvese nun Consello de Administración, bueno, no órgano directivo que procedera, non, de alguna maneira. Nós pensamos que eso terá que rematar sendo unha xestión pública na que algún tipo de representación teña que ter, lóxicamente, os alcaldes, aí nese espírito coincidimos. Tampouco coincidimos moito no que na xestión sea oscurantista, porque ao ser unha empresa privada non está sometida ás mesmas normas de transparencia que as empresas públicas, non? Teñen os seus dereitos e teñen as súas, lóxicamente defenderán pois os seus intereses nese sentido, non? Serán o todo transparentes a que lle obliga a lei, pero nada máis, non teñen por que ser máis, porque xa digo, non é unha administración pública, inda que este tan apoiada polos organismos públicos, pero bueno, eu inclino a pensar, como tamén creo que insinuou o portavoz do BNG, que aí hai intereses creados, que aí hai algo. Sempre hai a quen lle convén que as cousas sigan como están, non? Entonces, alguén, entendo ou presumo que se pode estar beneficiando, cando digo alguén, pois poden ser alguéns, non? De como están as cousas, pero lóxicamente que non se está beneficiando realmente o interés público, non? Cal é a solución? Pois, non sei, eu penso que a empresa, se ten que ir ao tacho, que vai ao tacho, recuperar a concesión e cambiar o modelo. Entonces, en general, pois sí, coincido co exposto na moción, no que se refiere ao vial xa desde logo, e creo que non teño nada máis que decir, creo que se entende todo. Moitas gracias, de momento nada máis. Grupo Popular. Grazas, presidente. Bo día, diputadas e diputados desta corporación e a todas as persoas que seguen a retransmisión deste pleno a través de internet, en especial a Monse Lama. Esperamos que todo lle vaya ben. Señora Laurentino, xa somos tres o que compartimos a afición e nos gusta Manzaneda. Eu estou máis de acordo ca postura, evidentemente, do señor Caride. A estación de montaña de Manzaneda non é só neve, é un dos maiores proxectos estratégicos para o desenvolvemento turístico de Ourense, da comarca de Trives e do Oriente Ourensán. Unha premisa que tiña moi clara o presidente desta Deputación cando xa no 2013 comezou a impulsar o apoio
da institución provincial este complexo, apoio oficializado a mediados do 2015 coa chegada da Diputación ao accionariado de Meisa. Unha aposta que só podía pasar polo traballo conxunto coa dirección da empresa a través do Consello de Administración, formulando un plan de viabilidade tanto para a propia empresa como para o sector turístico da comarca. Dende entón, a estación experimentou a maior renovación nos seus 45 anos de historia, analizando e optimizando todas e cada unha das instalacións e actividades que se desenvolveron no complexo, tendo sempre como obxectivo a actualización do produto final ofrecido ao cliente e a rentabilidade. Ata hoxe, en concepto de subvencións directas para a prestación de servicios e realización de melloras, a Diputación de Ourense fixo unha aportación económica próxima a 750.000 euros. Na súa condición de accionista e de modo proporcional á súa participación na sociedade, a Diputación aportou dende o ano 2015 máis de 3,6 millóns, un total de 4,4 millóns. Isto chámase discriminación positiva e falla este goberno provincial porque cree no seu territorio, e na estación de montaña de Manzaneda por ser un atractivo provincial e non o esquezan tamén galego, como único complexo destas características existentes na nosa comunidade. Este compromiso coa modernización e impulso da estación permitiu, por exemplo, realizar unha reforma completa da zona de aloxamento, remodelar cos mesmos estándares de calidade todos os apartamentos da propiedade de Meisa, adaptar os requisitos de albergue de montaña e outros aloxamentos con capacidade para 64 personas, rehabilitar e equipar por completo, gracias tamén á subvención deste goberno provincial, un ala do edificio da piscina. Na hostalería, modernizar o sistema de xestión e facturación de todos os puntos de venta, con renovación da imaxe e unha oferta maior e máis diversificada, evitando colas e ofrecendo máis servicios ao cliente ou implantando tamén un novo sistema informático de xestión en tempo real para o complexo. Pero, sobre todo, temos que falar das instalacións deportivas, onde o investimento histórico de 4,6 millóns é o máis importante dos realizados nesta infraestructura. Permitiu dotar a estación dun sistema de inhibición artificial con 29 caneóns, ademais do perfilado das pistas principais e unha nova máquina esencial para o tratamento de neve producida. Mesmo gracias tamén á subvención da Diputación, modernizouse as instalacións con un novo sistema de control de acceso que permite axilizar a entrada, control e facturación dos usuarios, e ademais instalouse unha central térmica de biomasa na piscina, reducindo os custos enerxéticos e apostando por un plantexamento máis ecolóxico. Podería seguir poñendo moitos exemplos para deixar medianamente claro todos os compromisos económicos deste goberno provincial coa estación de montaña Manzaneda tiveron o seu reflexo na modernización das instalacións. En isto creo que estamos totalmente de acordo. Non obstante, todos os esforzos realizados ata o momento chocaron frontalmente cunha realidade xa máis imaginada como esta pandemia, unha crise sanitaria que desembocou nunha crise económica e social e cuxas consecuencias tamén sofre a estación de montaña. Na actualidade, o personal da sociedade atópase nun ERTE por causas de forza maior e a actividade mantense paralizada desde hai 8 meses, unha situación que implicará, no momento da reapertura, importantes labores de recondicionamento. Mentres e durante este período, só se están a realizar de forma continuada traballos de mantemento, un servicio mínimo de limpeza e a reparacións e arranques periódicos de maquinaria sensible ás averías por falta de uso. Pero non falemos só de xestión, pois a habilidade e o futuro do complexo dependen tamén dunha variable que non podemos predecir, o clima, que xa se falou aquí. Nas dúas últimas tempadas as condicións climatológicas non foron propicias para a práctica do esquí. Ocorreu en toda España, con multitud de exemplos en varias estacións de montaña. Con todo, en Manzaneda, cando as condicións así o permitiron, porque só funcionaba baixo determinadas condicións, entrou en funcionamento o sistema de inhibición e cos resultados entre 4 e 6 días máis de neve en pistas en señas ocasións. A todo isto, xa dixemos, engádese agora a pandemia que obrigou a manter as pistas pechadas e as instalacións. Desleixo que a estación, ningún, señores e señoras da oposición. Nós traballamos mentre vostedes empezan a botar abaixo a imaxe do único complexo de montaña de Galicia. Eso non aporta, eso non favorece a evolución desta estación de montaña. Sembrando dúbidas fronte á responsabilidade que exerce este goberno provincial para non poñer en perigo unha actividade que ten un gran peso na comarca, en particular nos ámbitos económicos e laboral,
pois non nos esquezamos que son moitos os negocios e postos de traballo que dependen da estación invernal. Así traballamos nós, mentre vostedes se dedican a apoiar campañas en redes sociais que obvian o impacto da pandemia e do novo decreto de estado de alarma con seus continuos cambios. Señor Aurentino, o compromiso desta Diputación que a estación de Montaña Manzaneda é innegable agora e no futuro. Por iso mantemos a nosa presencia na sociedade de Meisa, que na procura dunha nova etapa de xestión sacou o concurso de explotación integral do complexo turístico e deportivo. Todos coñecemos os resultados, xa dixeron. As dúas empresas que concorreron non cumpriron cos requisitos da convocatoria. Agora, podolles adiantar que o Consello de Administración de Meisa reunirse en breve para tomar unha decisión sobre a xestión da estación mentres o actual concesionario OCA ten ata o 31 de decembro para co seu contrato en vigor. Non obstante, o gran reto para o futuro en Manzaneda pasa pola desestacionalización das actividades e usuarios, onde vaya gañando peso a consideración de estación de montaña aberta todo o ano fronte á cualificación ou calificación de estación de inverno. Neste sentido, un ambicioso proxecto para o complexo que abrangue o ámbito de toda a provincia e converter Ourense nun destino turístico para ciclistas de todas as modalidades, con Manzaneda Bike Park como epicentro, poñendo en valor os singulares e notables recursos que temos para a práctica do ciclismo. Non nos imos a cansar de repetir que, entre outras vantaxes, temos as portas ao AVE, hoxe un pouco máis preto, e a Ribeira Sacra, que como reclamo, trala que esperamos sexa a súa declaración como patrimonio da humanidade. Temos un compromiso adquirido co impulso de desenvolvemento e proxección da estación de montaña Manzaneda e por responsabilidade imos garantir todos os medios ao noso alcance e darlle viabilidade ao complexo. Concluindo, as instalacións de montaña Manzaneda experimentaron unha importante modernización das obras de reforma e de renovación executadas, mesmo cun especial esforzo en material de seguridade, saúde e formación do persoal, que está facendo unha boa función e está empeñada en que todo funcione. Unhas instalacións que hoxe están moito mellores, en mellores condicións que cando entrou a Diputación de Ourense, Nacionalidade de Meisa, e coa vista posta nun novo modelo de xestión que estenda a actividade do complexo máis aló da temporada de neve. Un complexo, unha xestión, un ambicioso proxecto de promoción turística é un puntal para a actividade económica da comarca de Trives que non poderá avanzar se segue sendo obxecto de política barateira e demagoxia, sobre todo por parte daquelas formacións que, cando gobernaron en Galicia, PSOE e BNG, non prestaron atención ninguna a este complexo. Manzaneda precisa da unidade e ten que ser un espazo de atracción para os ourensáns, os galegos, os cidadáns das comunidades limítrofes e do norte de Portugal. Mais nada polo de agora. Segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista ten a palabra. Sí, gracias, señor presidente. Bueno, empezando casi polo final, con respecto ao compromiso innegable que ten a Deputación coa Destación, nada que alegar con respecto a toda a inxección económica que se leva facendo, pero tamén hai que recordar que cando non conviña a Diputación abandonou o barco. No ano 2005-2009, período do bipartito, a Diputación abandonou ese barco. Empezando casi polo principio, por que non poden estar os alcaldes no Consello de Administración? Cetursa, que é unha empresa pública que gestiona a Sierra Nevada, a Xunta de Andalucía, a Junta de Andalucía en castelán, ten o 95,30%, está xestionada ahora mismo polo Partido Popular, Ayuntamiento de Monachil ten o 0,23%, PSOE, Ayuntamiento de Granada 2,63% Ciudadanos e a Diputación de Granada o 0,44% PSOE e están no Consello de Administración de Cetursa. Aramón, que é a empresa pública que xestiona todas as estacións de montaña de Aragón, 50% Ibercaja e 50% o Goberno de Aragón, presidida pola Consejería de Economía e Empleo do PSOE, presidente da Diputación de Huesca PSOE, un representante do Partido Aragonés Regionalista e o presidente do Partido Popular de Zaragoza. Por lo tanto, eu creo que non hai inconveniente ningún e seguro que os técnicos desta casa son capaces de arranxar para que os alcaldes de Manzaneda e de Trives, que foron apartados dun xeito arbitrario do Consello de Administración, que volvan a él coas accións que teñen. Evidentemente, a representatividade será a que lle toque en función ás accións que teñen. Eu quería recordar aquí algo un pouco un histórico rápido
no ano 2011, e me gusta esta frase do anterior presidente desta institución que dixo: Meixa ou desaparece ou ten que arrancar, e me gusta porque é así, o sea, o que pasa é que estamos no 2020, hai 9 anos e Meixa ainda non arrancou. Invertiuse moito diñeiro en Meixa, pero ainda non arrancou. Pase o que pase, será preciso facer algo serio e que funcione. Me parece estupendo, pero é que non damos feito ese algo serio e que funcione. Miren, na xestión dos últimos anos acabamos de falar aquí. Con respecto á transparencia, nos levamos pedido desde o ano 2018 non sei cuántas veces información, acceso ao contrato, acceso ás actas de reunións, acceso aos gastos de personal, etc. Oiga, si levamos metidos 4 millóns de euros, esta Diputación leva metido 4 millóns de euros nun organismo no que o 99,38% do accionariado é público, eu creo que temos direito os diputados, ou polo menos os partidos que aquí estamos representando a ciudadanía, a ter acceso a toda esa información. Desde o ano 2000, a última ademais é curiosa, porque a última foi unha solicitude que fixen eu fai moi pouquiño, requerindo ou solicitando acceso ao expediente das obras da Administración de Manzaneda, e o señor presidente me remite, lógicamente, ao Consello de Administración de Meixa, pero é que fai 2 anos o meu antecesor neste pleno, Miguel Bautista Carballo, tamén solicitou acceso a ese expediente, e ese expediente estaba na Diputación. Ese expediente estaba aquí na Diputación e se lle remitiu concretamente ao Departamento de Transparencia. Nos queremos, parece ser que dícenos o voceiro do Partido Popular que queremos tirar abaixo a imaxe do complexo. Oiga, a imaxe do complexo se tira por si sola. Se vostedes collen e acceden á páxina web que está activa, pon páxina web oficial do complexo de Manzaneda, un alumno de cuarto da ESO dos que teño eu é capaz de facer unha páxina web máis potente que a que temos aquí. Queixas que temos nas redes sociales, comida de rancho, llega fría a la mesa, reservé un día que había 10 kilómetros esquiables e al día siguiente solo había 300 metros. A las 9 de la mañana con muy buena visibilidad, la estación cerrada porque iba a hacer mal tiempo. A las 3:30 no había hecho ni brizna de aire y la estación cerrada. Pequeno almorzo, moito fraco, tipo bar, café, donuts, todo en pacote. Mala relación calidad-precio, hotel muy viejo, mejorable, no volveremos, mala experiencia, no recomendable, los monitores de las actividades eran buenos, servicio de habitación deficiente, no lo recomendamos. La comida y la cena pésima, la sirven fría, olor a rancio. Bueno, non sigo. Isto teñen vostedes tamén nas redes sociales, polo tanto tampouco hai máis alá. Pero sí que quixera, para rematar, que creo que se me acaba o tempo, antes de rematar, falar do prego de condicións para a xestión, porque isto sí que me chamou a atención un montón. E te leso o prego de condicións, por cierto, teño aquí un prego de condicións que vamos, se collemos as dúas, os dous son iguales, son calcaos. Pliego de condiciones para la contratación del servicio de escuela de esquí y snowboard, pliego de condiciones para la contratación de la gestión integral de las instalaciones de la estación de esquí de invierno de Manzaneda. Son iguales. Despois cambian dentro, van cambiando, onde nun pon datos correspondientes á xestión da instalación, no outro pon datos correspondientes. E tal. Entón, si collemos un pliego de verdad, como pode ser este ou este do Goberno de Asturias, que gestiona a estación Fuentes de Invierno, pois aquí fala de toda a maquinaria que dá e de todas as instalaciones, do personal que ten que haber a disposición, etc. Eu pregaríalles que se lean o prego de condicións que saliu, porque desde logo non ten desperdicio ningún. Moitas gracias. Señor Caride, ten a palabra. Gracias, presidente. Ourentino, faltache unha neve mal pisada tamén, moitas veces pasa que xa sabes que nos a veces dicimos que xa pisamos nós, non? Bueno, en calqueira caso, según me informaron, coa estrutura de capital actual, dentro do que é o marco estatutario e legal de Meixa, parece ser que non pode legalmente entrar estes concellos. Dixen que se artellaran fórmulas de outro tipo para que poderan entrar. As comparacións coas xestións de outras estacións, pois claro, un pouco tamén dependen dos seus propios estatutos sociais. Sobre a solución que dicía Bernardo, bueno, evidentemente
eu non son quen ten a varita para facelo, pero si din un apuntamento que é unha estación de todo o ano, que non se limite a temporada de inverno. E esa é a base para o funcionamento, porque evidentemente o problema da carencia de neve, como aquí tamén se apuntou, non é exclusivo a Manzaneda. Incluso esta última temporada pasada, hasta Sierra Nevada tuvo problemas de nieve. Supoño que o Corentino tamén sabe ese dato, e hasta empeza a haber problemas de nieve en Andorra. Entonces, isto é un problema generalizado. E precisamente, sobre as empresas que concurriron, supoño que cometerían un erro. O único que si digo é dende a miña posición de afeccionado, polo que teño leído en revistas especializadas, que a veces non quero prexugar nada, STEM International é unha empresa de suficiente prestixio francesa que foi creada e dirixida por un alto dirixente das estacións andorranas de Pas de la Casa e Grau e Roig, e que foi un dos que estuvo traballando no que uniendo o Tarter e Soldeu na concepción do que é Gran Valira. Por lo tanto, non é nadie que non coñezca o tema. É precisamente o modelo que se adoptou en Gran Valira é o de non me sale a palabra. Vaya rematando. Xa remato. Que é precisamente o modelo o que nós temos que buscar para que isto se manteña. Poder ter un conxunto de actividades de montaña, un conxunto de actividades lúdicas que nunha temporada sean deportes de inverno e no resto deportes de verao. Porque se non se fai eso, a única solución é pechar, porque en termos económicos non hai outra. Ahora ben, é unha verdadeira mágoa ter que pechar isto. Denega. Sí, nada, en termos xerais estou absolutamente de acordo co exposto por o voceiro do Partido Socialista. Comentaba o voceiro do Partido Popular o plan de viabilidade de 2016. Pois o plan de viabilidade de 2016 levounos ata aquí. E despois comentaba a relación de inversións que se teñen feito. Por un lado estaban 750.000 en inversións, 3.600.000 euros nos préstamos e 4.600.000 euros no que sería o tema de modificación coa implementación dos canóns artificiais. Eso vamos a 8 millóns de euros de inversión dende 2016 para aquí. A verdade é que se estamos neste punto despois de 8 millóns de inversión, considero que efectivamente o que vostede relataba denota que existe un compromiso económico moi importante por parte da Deputación Provincial, pero desgraciadamente non vai acompañado dese plan de viabilidade que vostede fala de 2016, porque estamos aquí falando precisamente por eso. E despois, totalmente de acordo, señor Caride, por suposto que creo que todos que estamos aquí chegamos ata o tema da desestacionalización, sobre todo se non vai haber neve, e que incluso máis que desestacionalizar vai haber que traballar noutro horizonte que non sexa a neve, porque se non hai, non a vamos a dar inventado, a pesar de que nos gastamos os 4.600.000 euros para que houbera. Claro, pero aí están os plegos de concurso dos que falaba o señor Oterino. Seguramente aí xa tería que ir reflexado todo isto, e STEM, se é unha empresa efectivamente seria, que eu non teño por que dubidalo, supoño que os leería antes de presentarse. E entón é que se xa empeza fallando nun tema de cifras, non, de 20.000, 8.000, a partir de aí todo o demais ven en cadea, e dende logo debería de haber ese plan por parte das posibles empresas xestoras. Que económicamente non resulta moi atractivo, pois eso semella, porque senón supoño que OCA, que era que estaba xestionando hasta ahora, se teria presentado, a non ser que aspire a quedarse coa xestión xa sin siquiera ter que presentarse o proxecto. E, por outra banda, eu sigo dicindo que me extraña que non existan fórmulas, sinceramente, non son eu especialista legal e menos en tema de mercantil, pero que non existan fórmulas para que podan de algún xeito estar presentes os alcaldes tanto de Manzaneda como de Tribes na formulación de algo que evidentemente sí que é fundamental, posto que non creo que haxa outra empresa máis potente na comarca, que por eso tamén estamos aquí falando desto, porque todos consideramos que non se debe deixar caer, pero como decía
o señor Baltar, que descoñecía ese dato, o señor Baltar, refirme ao pai do actual presidente da Diputación Provincial, o Baio Bacha, pois o Baio Bacha 9 anos despois e parece que está máis pendente de bachar que de ir. Entón, eu creo que sí que debería de establecerse un plan de viabilidade, pero con hitos certos, evidentemente con esa estacionalización e con un xestor comprometido ca actividade e que sea quen de sacar adiante as propostas que, sin dúbida, teñen ese territorio da nosa provincia, porque senón é mellor coller, darlle os cartos á xente e dedicarnos a outra cousa. Moitas gracias. Democracia Orensana. Gracias de novo. Bueno, eu, abundando un pouco no que dixen na miña primeira intervención, isto é difícil de comprender todo o que leva pasado se non se pensa que pudera haber intereses creados en que as cousas sigan como están, non? Intereses creados que existir, eu sospeito que poderían existir, poderían ser, digamos, aclarados se houbera esa transparencia que tamén declara a moción, pero claro, enfrentámonos coa legalidade. Esa é unha empresa privada, as empresas teñen os seus consellos de administración, teñen as súas xuntas generales de accionistas, funcionan de unha maneira diferente ás administracións públicas, as exixencias de transparencia non son as mesmas, teñen os seus estatutos ou os seus réximes de funcionamento dentro do orden legal, pero no ámbito mercantil. E claro, non sei, tampouco é exixible, según a normativa, que estén os alcaldes no Consello de Administración, inda que sexan accionistas. Bueno, exixir que estén, sen tería o precedente de que tamén hai outras empresas en outros concellos tamén concesionadas ou empresas privadas que inciden de xeito moi fuerte na economía local, sería como exixir que, eu non sei, que o alcalde de Ourense estuvera no Consello de Administración de Coren ou así, non sei. Eso, eu penso que, visto a xestión terá que rematar por ser pública de algún xeito, porque desde o ámbito privado é obvio que non pode seguir sendo. Nese sentido, pois, bueno, estamos de acordo co punto 2. O punto 1, polo que dixen, parece nas actuales circunstancias como que non é exixible. Sería deseable, pero non é exixible. Así de todo, vamos votar non vamos a pedir o voto por puntos, porque non vamos a hacer causus belli desto, non? Desa cuestión. E despois o punto 3 sí que votaremos a favor. Eu penso que isto xa está, que temos claro, pero eu xa digo, as administracións teñan que ser valientes neste punto, deixar de inxetar cartos, empezar a decir ás empresas que se valeran por si mesmas, a ver se son capaces de facer rentables. O mellor podía haber algunha empresa pois máis fuerte, digamos, non tan mediatizada, o mellor no plano político, que me dá a impresión de que está moi mediatizada no plano político este asunto, e senón, pois coller a administración pública e xestionar eso como un servicio público máis e nada máis. Vamos a votar a favor da moción. Gracias. Grupo Popular, segunda quenda. Gustaríame facerlle unha pregunta ao señor Aurentino. Comparte a opinión vostede dos comentarios que menciona. Por outra parte, usted que é usuario das outras estacións, non hai incidencias nas outras estacións de montaña. Pero, bueno, como xa quedou claro no debate desta moción, o punto de coincidencia entre todos é que a estación de montaña en Manzaneda é un referente da actividade turística é un motor socioeconómico para os concellos do seu ámbito de acción, nomeadamente Trives e Manzaneda. Dous concellos que, por certo, seguen a estar no accionariado de Meixa e na Asamblea de Accionistas cunha participación dun 0,14%. Trives e Manzaneda formaban parte do Consello de Administración, pero ocupando unha vocalía en representación da Xunta e outra en representación da Diputación.
Na xuntanza na que se acordou que a Xunta e a Diputación designarían outros representantes estaban presentes e non dixeron nada en contra. A Xunta apostou por incorporar o secretario xeral de Paro e Deporte e a Diputación polo diputado provincial do Partido Xudicial que lle corresponde a Manzaneda e a Pobra de Tibes, é dicir, o alcalde da Teixeira. Pero sigamos falando da relación destes concellos ca estación. Meixa sempre respondeu ás peticións de colaboración solicitadas por estes concellos para a organización de eventos e uso de maquinaria diversa, escenarios, tractor cortacésped, retroescavadora para tribes, ou eventos e traballos diversos como cuas, maquinaria, pulidora para Manzaneda, e mesmo colaboración directa co equipo de fútbol sala de Manzaneda, para citar algúns exemplos. Miren vostedes, no accionariado de Meixa tamén está a Xunta de Galicia, actualmente concesionaria da explotación e os concellos de Manzaneda e Tribes. E a Deputación de Ourense non ten a maioría do accionariado de Meixa, como xa se dixo aquí, razón pola que caen de por sí só as críticas que lanzan vostedes sobre a xestión da estación. Din hoxe aquí que a estación de montaña é única en Galicia e que non se aproveita eficientemente pola falta de compromiso institucional dos seus accionistas maioritarios. Un discurso moi pouco coherente desde as filas socialistas, pois alá onde gobernen vostedes tampouco hai nada que fixeran para dar impulso a este complexo. Porque senón a Deputación da Coruña, gobernada polo seu partido, e tendo como socio o BNG, preferiu Estación de Litariegos en León para a súa campaña de esquí de 2017, cunha estancia de 5 días da que se beneficiaron 500 rapaces e rapazas entre 10 e 14 anos. Poderían vostedes explicarnos... Podo continuar? Poderían vostedes explicarnos por que unha institución galega como a Diputación da Coruña non escolle a súa campaña de esquí a única estación de inverno existente en Galicia, cando o complexo ourensán ten mellores instalacións que Litariegos? Solicitaron vostedes aos seus compañeros da Coruña que apoyasen a estación de Manzaneda? Señores e señoras da oposición, mentre os socialistas elevan os rapaces e rapazas galegas fora da nosa comunidade, esta Diputación vai desenvolvendo desde hai anos o programa Esquiou para que as nenas e nenos de Ourensáns podan coñecer a estación de Manzaneda, divertirse nas súas instalacións e aprender a esquiar. Ninguén mellor que estes nenos e nenas para ser embaixadores destas instalacións ali onde vayan, se as coñecen e as gozan. Tal é o xeito deste programa que para a presente edición houbo que ampliar o número de prazas ata as 840 e incorporar unha oitava quenda para a comarca de Ourense. Este é o noso xeito de traballar pola estación de montaña de Manzaneda e polo turismo da provincia. Hai outros xeitos, como a política, que demostran que bota abaixo a imaxe dos nosos principais recursos e que ignora un complexo único en Galicia, que prosegue cara ao abismo coa súa teimuda cruzada contra os autónomos e pemes da provincia os que axuda este goberno provincial, gabándose sen vergonza algunha nas redes sociais das súas axudas que si dan os concellos da súa cor política. E con respecto á frase que dicía de Meixa o desaparece o ten que arrancar, nos estamos traballando para que arranque e esperemos ter moito éxito no noso cometido. Nada máis. Turno de peche, Grupo Socialista. Ahora. Ben, señor presidente, simplemente acabando polo final, Álvaro, este é o gráfico da neve que houve en Manzaneda na temporada que me decías. Eu imagino que a Diputación de Coruña elixiría Leitariegos porque ali había neve. En todo caso, fai uns meses, noutra intervención sobre este mesmo asunto, dixen que Manzaneda tiña o motor gripado. Logo de asistir ao fallido proceso de adxudicación da xestión da estación de montaña para os vindeiros anos, teño que engadir que Manzaneda leva moitos anos esmorecendo, resistindo e sobrevivindo desde a improvisación como un polo sin cabeza. Señor presidente, hai plan de viabilidade para Manzaneda ou van a seguir vostedes a tirar de unha batería de investimentos desexables que algún día redactou un xerente xa dimitido? Non é só cuestión de invertir na mellora dos equipamentos e das instalacións. Os investimentos son fundamentais, certo, pero teñen que vir acompañados dun plan serio e riguroso de futuro. Ese plan de futuro para a estación de Manzaneda non se albisca por ningunha parte.
A competencia é moi grande, tanto polo norte como polo sur. Estou falando de arriba, Leitariego, San Isidro, etc. E por abaixo estou falando Portugal, que ten moitos centros de moitas instalacións veraniegas. E todos os complexos turísticos e de ocio invernais e veraniegos de interior próximos a Galicia están a captar novos clientes, sobre todo clientes galegos e portugueses. Manzaneda leva anos perdéndos. Ou deixan vostedes de utilizar a instalación como un chiringuito e profesionalizan a súa xestión, ou seguiremos nunha espiral de incertidume na que levamos metidos moitos anos, ata que a xoia da coroa do ocio interior da Galicia morra por inanición. Desde o PSDG-PSOE negámonos a que eso ocurra e exixímoslle a vostedes, como grupo de goberno desta Diputación, e ao goberno da Xunta de Galicia un futuro para a estación de montaña de Manzaneda. Manzaneda ten futuro e con Manzaneda as comarcas do Oriente Ourensán. Non podía rematar a miña intervención sin reivindicar, como representantes que somos dos veciños e veciñas que nos elixiron, e tal e como marcan as leis vixentes, unha xestión transparente e un acceso a todas as decisións que se adopten dentro do seo de Meisa. Miren un exemplo de coherencia política sobre a transparencia. Por acuerdo de las Cortes de Aragón, en el Consejo de Administración de Corporación Empresarial Pública de Aragón, máximo accionista de Aramón, están representados, además del Gobierno de Aragón como socio único, los principales grupos de la oposición parlamentaria, con el fin de preservar la pluralidad de intereses de los ciudadanos en los órganos de decisión de la sociedad. Hoxe, neste pleno, no punto número 3, acordouse modificar a composición das comisións informativas desta institución para preservar a pluralidade, dándolle voz a un deputado que doutro xeito quedaría fora da vida democrática. Voz que se lle retirou aos alcaldes de Trives e Manzaneda no Consello de Administración de Meisa. Señor presidente, e remato, coa fin de preservar a pluralidade de intereses dos e das ourensáns e dos galegos e das galegas no órgano de xestión da estación de montaña de Manzaneda e por dignidade e por respeto ás veciñas e veciños, devólvanlle á alcaldesa e ao alcalde dos concellos da Pobra de Trives e de Manzaneda a presencia que tiñan no Consello de Administración de Meisa antes de que vostedes e a Xunta de Galicia os expulsaran a primeiros deste ano. Moitas grazas. Rematado o debate desta moción, sométese a votación. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Non hai abstencións, queda rexeitada e consta o voto en contra tamén da deputada señora Lama Novo.